Benvidos aos debates de Correo Televisión. O Consello da Xuventude no Observatorio de Emancipación facía públicos uns datos estes días relativos ao primeiro semestre do ano e quedámonos cuns que chamounos moito a atención, que dicía que casi o 40% das persoas con idades entre os 16 e os 29 anos están en risco de exclusión na comunidade galega. Pero hai un dato aínda máis preocupante que di que o 29,3% destes rapaces novos que teñen un traballo, pois vive por debaixo do umbral da pobreza. Penso que é un tema sobre o que é necesario debatir ou reflexionar e por iso hoxe nos debates de Correo Televisión temos connosco a Marta Lois, concelleira de Igualdade e Promoción Económica. Benvida, Marta. Grazas. Penso que un cargo nunca foi tan exacto, non, para un tema, porque aquí danse os dous aspectos, o da igualdade a promoción económica e o emprego, tamén son concelleira de emprego. Entón, bueno, tamén de turismo, pero aquí non ten moito que ver, pero sí que igualdade, promoción económica e emprego sí que son moi necesarias. Temos connosco a Miguel Fernández, que é un dos representantes da Plataforma polo Emprego. Benvido, Miguel, tamén. Hola, gracias. Iván Olmos, que é un rapaz novo que se atopa dentro desa marxe, un rapaz con pouco de tempo desenvolvendo un posto de traballo, é xefe de comunicación da Escola de Finanzas. Entón, tienes un claro exemplo da túa xeración. Sí, está claro que son un claro exemplo da miña xeración. Afortunadamente non estou nese 40%, pero sí que vivo ao meu redor e compañeiros meus que estudaron comigo que si se atopan nesa situación. E temos a Clara Rodríguez Cordeiro, que é impulsora, é unha das membros de... Como se di, Clara? Membras? Socias. Socias. Sí, que membra soaba como raro, pero bueno, o idioma temos tamén que acostumarnos a él. Unha das socias dunha cooperativa de xente nova que o que tratades é de loitar contra todo isto, de ter unhas condicións dignas a hora de desenvolver os vosos traballos. Bueno, como penso que calquera empresa de economía social é un pouco que se busca estabilidade, calidade de traballo e primar o valor das persoas por encima do capital. Eu o que estaba a pensar agora falando con Clara, non? Que cando alguén trataba de encauzar a súa vida cara a algo artístico, non? Moitas veces a familia o que dicía era busca algo que che dé un soldo, non? Busca algo seguro. Pero o certo é que o dato que di que o 29,3% dos rapaces novos ocupados vive por debaixo do umbral da pobreza, claro, xa non hai nada seguro. No ano 2016 que estés a traballar xa non é nada seguro. Bueno, eu se queredes que comence respecto a esta reflexión, diría que isto é resultado fundamentalmente dunha reforma laboral, que foi a reforma laboral do Partido Popular, que eu entendo que sí ou sí, tendo en conta estes resultados e esta situación de gran vulnerabilidade para todas as persoas, pero de maneira especial tamén para as persoas novas, hai que derogala. Por qué? Porque cando falamos de xeración de emprego, temos que falar de xeración de emprego de calidade, ou polo menos que cumpla uns mínimos básicos para garantir a emancipación persoal das persoas novas que queren encamiñarse hacia un futuro e porque cando falamos de empregos teñen que ser empregos para poder non solamente subsistir ou estar no umbral, sino para desenvolverse como persoas. Polo tanto, moitas veces creo que en estes últimos anos entendidos como anos de crisis económica, as métricas de cantos empregos se crearon eran métricas que envolvían ou agochaban detrás pois unhos resultados en canto a precariedade laboral, a contratos temporais, que son de moi baixa calidade. Eu diría que son infraempleos ou empleos que non deberían ser exemplo de ningunha boa práctica en ningún país, non? Iván, ti dicíamos que eras un pouco o exemplo, non? Non o exemplo pola túa situación, pero si o exemplo pola túa xeración. Cal é a realidade? Ti rematas unha carreira e cal é a realidade que se atopa hoxe en día podemos supoñela, non?
pero un rapaz da túa idade, ti que anos tes agora? Eu teño 22. Ti tes 22 anos. Un rapaz da túa idade, primeiro, cales son as opcións que ten, non? E cal é a realidade que percibe? Onde está o soldo medio? Ou que ofrecen? Ou a base de becas, vanse tirando uns anos ata que xa casi estás máis preto de ser avó que ser pai? Como é a cousa? Eu creo que a realidade é complexa, porque co que nos atopamos a xente da miña xeración é que rematamos os estudos universitarios, non? E estamos, pois, cun campo aberto, non? Sin saber que facer, a onde acudir, é complexo, non? É complexo atopar ofertas laborais que estean dirixidas á nosa xeración, non? A xente que supostamente para unhas cousas somos a xeración mellor formada da historia e, sin embargo, despois somos a xeración peor tratada da historia a nivel laboral, non? Entón, xeras aí un paradoxo, non? E despois, claro, antes, digamos que cando tiñas unha licenciatura, un grado, un mestrado, despois, pois, xa tiñas o camiño todo andado para ser un profesional, dedicarte á tua profesión, ao que decidiches, para o que decidiches estudar, non? A día de hoxe iso xa casi non chega para nada. Non? A formación profesional perdeu moitísimo peso nese sentido, non? E non atopamos altavoces que nos digan as posibilidades e as oportunidades de emprego que pode haber na sociedade. Por un lado, porque son menos, e por outro lado, porque as que hai son moito máis precarias ou recurren a formatos, non, como ti comentabas, non, de bolsas de emprego, bolsas de traballo, que moitas veces non se adecúan a eses ao que ti esperas, non, que sexa a túa primeira experiencia laboral. E despois tamén as oportunidades de emprego que aparecen, non, cantas veces temos lido por aí, precisase xente nova, menores de 30 anos, pero con 3, 4, 5 anos de experiencia, non? Algo que chega un momento no que neste momento histórico se convirte prácticamente nun imposible. Estaba buscando aquí un dato que dicía que, non recordo, aquí está. En Galicia, sí, vale. En Galicia, o 56,8% dos rapaces nestas marxes, sempre estamos falando entre 16 e 29 anos, que están a traballar, ocupa un posto dunha menor cualificación da que realmente posúe esa persoa. Non o estamos inventando, non estamos a falar duns datos do Consello da Xuventude no Observatorio de Emancipación. Plataforma polo emprego, supoño que os últimos anos da Plataforma polo emprego terán sido unha voráxine, pero, sobre todo, penso que hai sectores moi desfavorecidos, pero, sobre todo, o das persoas que están preto da xubilación, que se quedaron nese campo de que con 40 e pico anos non son nada, de súpeto tras moito tempo, pero tamén a xente nova que tiña unha vida por diante e non dá comezado esa vida. Claro, nós traballamos con un grupo de personas diferente a Iván, ¿no? Porque realmente son personas novas, as que medra, sí que temos nos datos estadísticos, sí que se nota que medran as persoas novas que se achegan aos nosos servicios, pero que encima deso, además, non están tan bien preparados como Iván. Quero decir que hai que ter en conta que hai moitos rapaces e rapazas novas que deixan sus estudios, que non rematan estudios da ESO, estudios Miguel, pero básicos. aquí hai algo que temos que repetir ata a saciedade, e que penso que é algo que non se pode tolerar, é que hai un de cada 3 rapaces novos galegos con traballo, vive baixo o umbral da pobreza. O sea, estamos falando de necesidades extremas. Sí, claro, eso non ten que ver quero dizer, sí que a realidade é que hai xente formada, xente non formada, sí, pero... por eso, pero digo que a xente que está formada sempre ten moitas máis oportunidades no mercado laboral, precisamente por ese dato que ti comentabas, es decir, que hai xente que está realizando traballos que está moi por debaixo da súa formación. É que está máis da metade, exactamente, o 56,8%. Hai que pensar que se hai un licenciado en xornalismo que está realizando un traballo de conserxe ou de dependiente, hai un grupo de personas que non son licenciadas en xornalismos que non van a poder acceder a un traballo de xornalismo, pero que nese traballo de dependiente encontran a competencia de persoas máis preparadas, máis formadas, con moitas máis habilidades sociais, con habilidades de comunicación, con unha serie de cuestiones que fan que o empresario prefira eso, non? Eu quería, por situar, que eu creo que máis ou menos anda por aí, non o teño exacto dato, pero cando falamos de umbral da pobreza, máis ou menos estamos falando de en torno a 700 euros. Es decir, a realidade práctica sería personas que ganan menos de 700 euros ao mes.
para situarnos. E que marxe temos aí? En Porque, ese claro, umbral menos de da... 700 poden ser Claro. 650 ou poden ser 300, 300, claro. No, 300 sería o nivel de pobreza que se chama pobreza severa, non? Entonces, claro, evidentemente, por que se produce isto? Está moi claro, decía antes Marta, non? A maior parte da poboación nova ten contratos precarios, contratos que suponen traballar a media xornada, ou por lo menos cotizar a media xornada, porque hai xente que cotiza a media xornada ou 2 horas e traballa 8. Vale, entonces ten unha serie de ingresos en torno a esas cantidades que realmente non son suficientes, entiende así, porque el umbral de pobreza se mide por el 50% del salario medio de una población. Entonces, se entiende que sobre el salario medio de una población como Galicia, as persoas que están no umbral da pobreza teñen unos ingresos que non chegan á mitade dese salario medio. Evidentemente non son condiciones como para levar unha vida digna. E logo hai outro dato que non está aí, que é moi importante, que en torno a entre o 35 e o 40% están en paro das persoas novas. Sí, claro, son, sí. Non, o dato que había aquí era co 40%. Claro, aquí había dos datos, era case o 40% das persoas con idades entre 16 e 29 están en risco de exclusión en Galicia, e o 29,3 son os que traballando viven por debaixo do umbral da pobreza. Clara, ti facías como unha puntualización, non? O que estaba dicindo, non? As trampas. As trampas de o contrato é por unhas horas, pero ti realmente desenvolves, non digo ti, digo as persoas novas máis tempo. Cales son os problemas cos que vos vades atopando no día a día? E tamén pregunto, neste caso tamén existen as grandes diferenzas entre homes e mulleres? Hombre, eso por suposto. A realidade é que a situación está tan mal que a xente se pode, o sea, a xente, os empresarios como tal, empresarios capitalistas, se poden permitir escoller quen queren que lles vai a traballar gratis. Entonces, bueno, hoxe mesmo tiñamos unha reunión cunhas compañeiras que están estudando na facultade e decían que non atopaban onde facer prácticas non remuneradas, estamos falando, porque, claro, é que as institucións xa non lles interesa porque, evidentemente, ter unha persona en formación práctica, cando xa se fai trampas moitas veces e non é para ensinarlle a traballar, sino para desempeñar un posto de traballo en lugar de contratar unha persona, a xente que está estudiando todavía lle supón moito esforzo, non? Entonces teñen todo un baremo de voluntarios aí con xa carreiras, másters e demais, entonces non queren a xente para que vai a facer as prácticas gratuitas. No caso das mulleres, evidentemente é moito máis grave a situación de unha, porque as cargas familiares das mulleres suelen ser maiores, entonces lamentablemente abandonan os estudios antes, quero decir, no de altas formacións, non? Ao final abandonas a tesis doutoral ou abandonas o posgrado e demais polas cargas familiares e tampouco se poden permitir estar aguantando ese voluntariado tanto tempo, non? Entonces, ao final, son as que rematan volvendo para casa a ocupar ese posto de guardiana do fogar, non? Entón, evidentemente, se ven en todos os estudos, en todos os niveles laborais. Afinal, a xente que vai aguantando esta carreira de obstáculos para conseguir un traballo estable, ao final tamén son os homes, aínda que inicialmente... Porque xa que falabades de formación, un segundiño, Marta, xa pasamos. Onde se pon o límite? Refírome, un que xa ten uns anos, antes eu son da xeración, non? E que íamos ter acceso a todo, porque como chego ca transición, non? Estaba o mundo para nós. E o mundo estivo durante os anos para nós e despois atopamos con que todo daba a volta, non? Pero, bueno, a xente sacaba unha carreira e xa tiña unha seguridade, e máis, que non sacaban unha carreira iban a FP, pero, bueno, tampouco se lle iba a cousa tan mal, non? Despois empezou que había que ter a carreira e o máster.
Agora xa non vale a carreira e o máster, agora moita xente ten dúas carreiras, varios másters. Onde está o límite? O límite de aquí me paro e teño que empezar a xestionar o resto da miña vida. Pero que xente fai ao revés, non? Moita xente continúa estudiando porque non hai posibilidade Claro, de traballar, claro. entonces... Ou porque tamén ten entendido, non, que canto máis estudos teñas, canto máis enchas o teu currículo, máis oportunidades laborais vas ter, cando ao final realmente non ten por que ser así. E ele comentaba, claro, que cando tes a un xornalista, unha persoa con dúas carreiras, ou cunha carreira e un máster traballando de conserxe, cando as persoas ao mellor con menos formación queren acceder a un posto de traballo que ten estas medidas, non pode, pero non é máis que unha cadea, non? Porque o xornalista está traballando no conserxe, ou está traballando como camareiro, porque non pode traballar como xornalista. É un sistema moi perverso. É moi perverso, porque está a esmagar a todo o mundo, está a esmagar o que tivo un esforzo máximo para ter unha cualificación, pero está a esmagar o que por circunstancias X non quixo, non puido, non lle apetecía e quería acceder a algo que lle exixira unha formación menor, pero está aplastando a todo o mundo. Querías dicir algo, perdón. Quería un pouco en relación ao que comentabas tamén do que é a fenda de xénero, un pouco complementar a información que daba Clara, e se queredes tamén sobre os datos de Santiago de Compostela, porque corroboran efectivamente esas grandes diferencias tanto salariais como de ocupación, non? Si pensamos, por exemplo, no Concello de Santiago, na cidade, as persoas que están paradas ou registradas ata o mes de outubro son 6.229 persoas que están paradas en Santiago. Destas, en xeral. En xeral, no conxunto. Pero hai que distinguir que hai prácticamente unha fenda de diferencia de casi 7 puntos porcentuais entre homes e mulleres. Estamos a falar que no mes de outubro, por exemplo, había 3.500 mulleres en paro fronte ao 2.729. Bueno, estes son os datos que se localizan nesta cidade, pero os podemos localizar en términos amplios. A fenda tanto na tasa de desemprego como a fenda nos salarios e en aspectos que sinalaba ela. Por que? Bueno, porque digamos que os anos con, digamos, maiores oportunidades profesionais e laborais tamén van acompañadas moitas veces de proxectos de familia que son tanto para homes como para mulleres, pero que non cabe dúbida que as mulleres, se queren ter fillos ou fillas, durante un tempo precisan tamén adaptar os traballos a eses permisos de maternidade que agardemos que no futuro podan ser obligatoriamente compartidos tamén polos homes. Polo tanto, hai unha orden social, un sistema social que sigue penalizando as condicións de acceso das mulleres ao sistema laboral, non? O sea, é unha discriminación en moitos casos indirecta e en outros casos directa. E as mulleres novas como Clara, pois efectivamente, tal vez eu non diría que sexa xusto cando rematas o grau ou o máster, tal vez sí, cando empezas a túa carreira nas circunstancias daquelas que o escollen do proxecto investigador dunha tese, pero sí, cando te achegas aos 30, 35 anos, aí sí que empeza a ver o que moitas veces se chama tamén esa especie de diagrama de tisouras, donde as oportunidades das mulleres en un período de gran enerxía e de gran capacidade profesional, pois ten un custe moi elevado, ou ten un custe que esquecen ou pospoñen o proxecto de familia, ou simplemente escollen eso e, polo tanto, van a ter menos soldos ou van a ter contratos a tempo parcial, etc. Entón, é importante ver que esas cifras, tamén no caso de Compostela están aí e que son importantes desafíos tamén para o goberno de Compostela Aberta, levar a cabo políticas activas de emprego que incidan en políticas de acción positiva para xerar empregos para mulleres. Pero xa que falas deste tema, que, bueno, eu he hecho preguntar en algún momento, pero exemplos. Quero dicir, claro, ti falas de políticas de emprego, exemplos, que se pode facer con estes datos sobre a mesa, non? Con ese dato de 1 de cada 3 rapaces novos galegos con traballo vive na pobreza, que, como dicía Miguel, é cobrar menos de 700 euros. Bueno, comenzábamos ao principio, eu polo menos coloquei non en riba da mesa. Temos que derogar esa reforma laboral. Xa, pero eso é a un nivel estatal. Refírome no pequeno, no día a día, aquí que podedes facer? As competencias en emprego non son competencias municipais. Nós temos a posibilidade de levar a cabo moitas accións formativas, de impulsar unha axencia local de colocación que este ano xestionou 700 ofertas e que chega a 37.000
persoas que tamén nas redes buscan emprego e, polo tanto, facer un seguimento, un claro, acompañamento. Fora, en esas 30 e pico mil, ti falabas de que hai Sí. unha cantidad de 6.000 e pico persoas, claro, pero haberá xente que lle dá igual vir dende calquera punto de Galicia a traballar, co cal Sí. o pastel a repartir hai moita máis xente que solamente a xente daqui de Compostela, non? Efectivamente, por eso decía que a Axencia Local de Emprego de Compostela en estes momentos en redes hai un movimento alrededor de 22.000 persoas en redes buscando, consultando as ofertas de emprego que xestionamos dende esta axencia. Que tipo de formación dase hoxe? Supoño que a maioría, aínda que hai xente de todo tipo, de todas as idades que usan e que participan neses obradoiros, nesas accións formativas, pero que se está a ofrecer hoxe en día? Bueno, fundamentalmente moitos cursos que... Porque vai anos vin de todo, quero Sí. dicir, na axencia, dende como enfrentarse a unha entrevista, bueno, todo tipo de ferramentas. Cada ano, cando se celebra tamén o que chamamos o Foro de Emprego e polo tanto, é o espacio, digamos, de poñer en común tamén as ofertas das empresas con todos os actores demandantes, se busca axudar as persoas a mellorar os seus currículums, a mellorar digamos, as habilidades para enfrontarse unha entrevista persoal, a utilizar as novas tecnoloxías como elementos. Digo isto que isto sempre ten que ser un complemento á necesidade, que o sistema laboral ten que mudar, porque ás veces este tipo de discursos pode pensar que a culpa é da persoa que non ten o currículum correcto ou fixo unha entrevista mala. Bueno, hai que mellorar o que son as nosas condicións previas, pero fundamentalmente hai un sistema claramente moi precario que está castigando de maneira especial pois as persoas máis vulnerables, que son as persoas maiores de 45 anos, 50, e as xeracións novas mellor preparadas que están, moitas delas, como sabedes, dende fai anos, tendo que irse a outros países con esta formación tan valiosa para que todos os réditos desa formación pois queden en países como Reino Unido, como Estados Unidos ou como conxunto de Europa. E unhas xeracións que agardémonos esas xeracións perdidas, pero que o están dando, entre comillas, todo, profesionalmente falando, aí fora, con recursos públicos que foron abonados por todos e todas, e que o drama é completo, non? É un círculo mal pechado, un círculo onde hai un esforzo na educación pública que non logra acadar os froitos para xeracións mellor formadas, como decía Iván antes, non? Eu Miguel. incidía un pouco Sí. no tema da reforma laboral, porque eu sí que creo que é importante, non? Sí, a ver, eu penso que é importante, pero o tema da reforma o tema da reforma laboral é algo que nos queda, podemos estar falando del, e podemos debatir sobre el, pero é un tema que non é no que quería centrar o debate de hoxe, iba a centrar na realidade nosa, e sí que podemos falar da reforma laboral, pero bueno, non me gustaría centrarme nesa parte. Pero digo que ten a importancia, por exemplo, de que ahora mismo, antes se pensaba na estabilidade no traballo, pero ahora mismo realmente un contrato indefinido xa non é un contrato indefinido. É que iba a che preguntar... Entonces, estamos falando de contratos que se poden resolver con unha Déxeme dicir unha cousa que é complementario que estás a falar ti, que era por onde quería continuar agora. Dice que en Galicia o 93,7 dos novos contratos son temporais. Entón, a miña reflexión e pregunta era a seguinte: todos nós, cando comezamos a traballar ou cando cambiamos dunha empresa a outra, os primeiros contratos sempre foron temporais, non che fan na maioría dos sitios non che fan indefinido de primeiras, pero había unha evolución, 3 meses, 6 meses, un ano, e xa a cousa evolucionaba. Hoxe en día non está a pasar eso. Non está a pasar eso, e además es que os contratos indefinidos non son realmente indefinidos, porque se pueden rescindir con unha indemnización de 20 días por año trabajado, que son 2 meses en 3 años, e entonces, bueno, pues realmente non sirven para o que servían antes. Ti que falabas un pouco de outra xeración, a miña ainda é un pouco máis bella, entonces non sirven para facer un proxecto de vida, non? Que eu creo que é o problema fundamental do que estamos a falar, non? Entonces non hai posibilidade de facer un proxecto de vida porque durante moitos anos, ela o explicou moi ben antes, non? Eu creo que a xente nova con posibilidades se forma porque non pode traballar. E entonces
necesita tamén ocupar o seu tempo. Entonces, xenera unha serie de actividades que entre becas, voluntariados, que ahora tamén está moi de moda, voluntariados, non sei que, son formas de ocupar un tempo ao mesmo tempo que te preparas en un ámbito laboral, pero que non revirten directamente nun posto de traballo con salario, etc. ¿no? Entonces, bueno, eu creo que un pouco ese é o cambio fundamental. E, hombre, unas condiciones laborales dignas son importantes. Tamén deberían mellorarse cuestiones así como servicios de inspección laboral, es decir, bueno, isto que eu decía antes e que ela corroboraba de que hai xente que está contratada a 2 horas e traballa 8, exixe tamén que haxe alguén que se ocupe de controlar ese tipo de situaciones e a veces en ámbitos moi cercanos... Isto é endémico de España ou isto pasa noutros países? Refírome, porque isto non... Isto da supervisión non ven do tempo da crise, isto, bueno, sempre fomos un país, bueno, da famosa, eu penso que tan mal entendida picaresca, non? Tan mal entendida, porque unha cousa é a picaresca e outra cousa ser un sinvergüenza, que son cousas ben distintas, pero en xeral, non, en xeral sempre fomos como... Bueno, nun país onde existen amnistías fiscais, tampouco se pode esperar moito de inspeccións laborais, non? Pero sí que me gustaría facer tamén unha reflexión acerca do papel das universidades, non? Eu, bueno, como comentaba antes, teño a sorte de estar traballando, obviamente un primeiro contrato, é certo que os primeiros contratos son temporais, pero o problema é cando mellor, como moitos compañeiros meus e algúns maiores que a mí levan encadenadas bolsas de emprego, tras bolsa de emprego, tras bolsa de emprego, entón o primeiro contrato temporal non chega cando rematas de formarte, non chega con 23 anos, non chega mellor con 30, non? E entón é que aí cando empezas a encadenar contratos temporais. Entón, cando chega o contrato fixo? Pois cando mellor xa tes unha idade onde a ti che gustaría ter unha estabilidade familiar, laboral, etc. Non? E aí, a mí gustaríame reflexionar en sentido tamén no papel das universidades, non? Eu, por exemplo, estudei aquí na Universidade de Santiago, estudei Comunicación Audiovisual, e na miña facultade sí que é certo que había, por exemplo, canto menos unha vontade por parte da facultade de que todas as ofertas de prácticas para os estudantes fosen remuneradas. Isto é algo que nun primeiro momento, bueno, ten as súas partes positivas e negativas, non? A parte positiva é que certamente aos estudantes que están no seu último ano de grao estáse pagando polo seu traballo, que ao fin e ao cabo como debería de ser sempre, non? Pero que, por outra parte, a parte negativa é que non hai oferta de prácticas para todos os estudantes, non? Porque no momento que a facultade dice non aceptamos prácticas en empresas que non sexan remuneradas, non hai oferta de prácticas para todos os estudantes, non? Entón, cal debería ser nese sentido o papel da universidade? Pois dedicar máis esforzo, máis tempo, tamén máis persoal a buscar, a un pouco, pois, observar o mercado e a buscar ofertas laborais para os seus estudantes, porque unha universidade o seu papel non solamente é formar os seus alumnos, senón intentar facilitar que eses alumnos rematen por integrarse no mercado laboral, de algunha ou outra maneira, e preferentemente, obviamente, en condicións dignas. Non? Outro dos datos que se recollen neste observatorio da emancipación do Consello da Xuventude relativo ao primeiro semestre do ano é que o mercado da vivenda é totalmente inaccesible, non? Pero eu realmente pregunto vos, algún pensa na vivenda máis aló de ter un sitio onde vivir ou un piso de aluguer que poda ser pagado cada mes e que vivades nunhas condicións dignas? Alguén pensa en mercar? Eu penso que hai xente que sí, Quero dicir, eu vou falar desde a miña, intento falar desde a miña perspectiva persoal, non? Eu, por exemplo, non penso en comprar unha vivenda, creo que moitas das persoas cas que me relaciono xa se quitaron esa idea das hipotecas e demais, pero tamén coñezo a outra cara da moeda. Tamén é verdad que Galicia nese sentido é un pouco diferente porque como que as familias están máis predispostas a acollernos durante máis xente, se estás no rural, pois o mellor podes facer unha casiña pequena na finca, quero dicir, funciona un pouco diferente que en Madrid e Barcelona, que xa é... Pero incluso agora de alquilar, aínda que sea inestablemente, por decirlo así, home, eu considero que os alugueres son caros, non? Eu sería, o sea... O meu caso é o exemplo práctico, vivo na casa de meus pais todavía, con 33 anos, levo traballando desde o ano 2005, creo que consultamos outro día nesto que pides o informe de vida laboral, teño 9 días cotizados antes de que firmara o meu primeiro contrato de traballo indefinido que mo firmei eu a min mesma, porque claro, como son a presidenta, eu me contrato a min mesma. Entonces, eu creo que é unha situación moi dramática, non? Pero claro, hai que dicir cando abriche esa cooperativa, que foi Antonte, como que claro, sí, 2015. O sea, ti estiveches 10 anos
No, sí. 10 anos e cotizaches Dios, 9 9 días. días. Esa é a realidade, acabas de dicir Dios, pero esa é a túa realidade. 10 anos Sí. traballando, o mellor non dun xeito continuado, Claro, non dun xeito continuado, pero, por suposto, que pero eso, traballaches a máis de través 9 de días. bolsas ou convenios de colaboración, acordos, pero vamos, traballos reales, estou falando, nos que non coticei. Entonces, eu sí que, solo unha cousa que un pouco... É que lle quería preguntar pola vivenda a Iván. Solo lle quería contradecir unha cousa, un Vale, pouco pero aclarar. espera, fala metida da vivenda, como? Eu é que, vamos, non resido con os partes dos 18 anos, meus pais viven en Ourense, e cando cheguei a Compostela a estudar, pois, en primeiro momento estive vivendo nunha residencia, ata que decidín, pois, alugar un piso, primeiro compartido, despois eu só, agora mesmo tiven que alugar outro piso eu só, pero estamos no mesmo problema, é dicir, aínda que non penses en mercar, os alugueres tampouco están a disponibilidade de todo o mundo, non? É dicir, hoxe en día é moi complicado atopar un aluguer se queres vivir só ou incluso compartindo por menos de 250, 300 euros, 350 euros, se non estás percibindo retribución algunha, como pagas ese aluguer? Se as condicións familiares, o mellor, tampouco son favorecedoras para que che poidan dar unha axuda nese sentido, como pagas ese aluguer? Non? Entón, moitas veces, o problema non está na vontade de mercar venda ou non, senón incluso en sobrevivir vivindo nun piso alugado. Non? A administración aí pode facer algo? Eu creo que debería, non? Unha aposta decidida por o apoio ao aluguer para tanto para as generacións novas. Porque isto fíxose durante tempo, Sí. non sei se a día de hoxe sigue a existir, pero Había da dende bolsa do a aluguer, Xunta, sí. non sei se dende a administración, dende aquí... Dende a Xunta, sí que había un apoio para eso. E eu creo que sí que existe. Hai unha parte aí sempre que xenera algúns procesos tamén perversos na medida en que se crean bolsas con pisos que teñen un precio de saída, pero como van a ter unha bolsa, pois entón ás veces hai un cálculo de subir con anterioridade o valor real do aluguer do piso para que eu insisto co tema da picaresca, insisto, a ver, que a picaresca deixámola no Lazarillo, que a partir que fagamos as cousas ben, que é que é unha vergonza que este tipo de... Sabes que levo... E non me olvido, non me esquezo de ti, Clara. Temas de inmigración. Sí, tamén. E entonces, cuando se dice por que hubo aquí un aluvión de inmigrantes que chegaron 5 ou 6 millones de personas a España a partir do 2001, 2002, nesa época que parecía maravillosa, era porque era o país onde resultaba máis fácil traballar de forma irregular, non só polas nosas... E iso é unha realidade. É dicir, o inmigrante que tamén moitas veces ten que traballar necesariamente de forma irregular, veu aquí porque sabía que aquí era máis fácil traballar de forma irregular que noutras partes, non? Entonces, eso existe. Eu penso que ao final, a ver, vou dicir algo que igual non é nada políticamente correcto, pero toda esta xente que pecaba de xenófoba, non? E decía cousas tipo, veñenos a quitar o traballo. Ao final o cosmos, ás veces, non sei se é xusto ou inxusto, pero claro, cando se din esas cousas, ninguén quere estar pois na recollida da fresa con esas condicións, ou na recollida de certas cousas con esas condicións, e ao final, bueno, non sei se quitaron o traballo, pero acabaches desenvolvendo un traballo que é moi duro e ás veces que ten unhas condicións moi duras ou moi esclavas ou que non sei se rozan todas as legalidades posibles e cando se teñen ese tipo de pensamentos xenófobos, pois claro, non se pode dicir en alto veñenos a roubar o traballo cando veñen unhas condicións nas que ti te podes atopar agora. Debían de estar calado mellor. Que querías dicir, Clara? No, decía que Iván decía no momento, en plan de non chegas a preocuparte por ter un traballo indefinido hasta que tes unha idade, pero cando te empezas a preocupar, a solución, por exemplo, que tuvemos nós é emprender, é montar unha empresa, porque non é a cousa, claro, ahora sí que se fala moito do emprendemento e demais, pero tamén é perigoso, porque a nós nos está indo bastante ben, pero hai moita xente que se está estrelando e se está endeudando máis, entonces tamén é complicado, non? Entonces simplemente era ese apunte. Quería tamén apuntar un pouco por poñer en valor a aposta, non? E a valentía de Clara ou de outras persoas como Clara, que van na liña de búsqueda de a construción de modelos máis cooperativos de emprego, non? Porque tamén estamos marcados nunhas coordenadas onde parece que o emprego sempre é unha carreira individualista e competitiva para aquelas persoas mellor situadas, vámoslo deixar aí, pois acaden os postos nun contexto de recursos escasos. Pero hai modelos complementarios moi necesarios a desenvolver, especialmente no marco local. E todo o que ten que ver co espacio da economía social, dos modelos colaborativos, é dicir que
que Clara e outra persoa, home ou muller, que ten outra experiencia noutro campo, poda aportarlle a Clara, pois, en termos, por exemplo, de asesoría xurídica, ou contabilidade, ou artística, e Clara a outros, e había moitas veces de xerar sinerxias e espacios de emprendimento moi innovadores e que xeran un valor social tamén, non? Entón, creo que isto ten que ser cada vez máis coñecido e complementario ás formas máis tradicionais de búsqueda de emprego. Pero isto, Marta, está moi ben a posteriori, ou no momento, ou crear unha rede antes de, pero que nin todo o mundo quere emprender, nin todo o mundo ten a capacidade de emprendemento. Tamén que a crise, eu penso que se lanzou un mensaxe continuo de emprender es guai. E claro, non todo o mundo... Emprender é guai se sae ben, e tampouco é sinxelo. E o risco, e moita xente emprendía ou emprendeu como unha saída urxente. E emprendeu cos límites todos, o sea... De todas maneiras, sí que apoio a Marta nunha cousa que, o sea, a economía social non é só emprender, é un modelo de ver a economía completamente diferente e que as persoas que traballamos en economía social non é que, decir, pensas que pode cambiar o mundo, non sei se o mundo, pero sí o traballo no local, o que che rodea, a forma de consumir, de producir... Tes un minuto para explicarnos economía social. Claro, que dice economía social e moita xente o mellor non está a entender. A economía social en fórmulas empresariales basicamente son as cooperativas e as sociedades laborais. Son un tipo de empresas nas que o que importa por riba do capital son as persoas que participan co seu traballo. Non pode haber un socio capitalista nin repartirse os beneficios en función do capital que aporta, senón do traballo que tú faz. No que o que buscas e o que prima é encontrar un traballo de calidade, entendendo como un traballo con un salario digno que che permita facer a túa vida, estable, con a mínima garantía, seguridade, etc. Entonces, eu penso que non se trata só de emprender, sino de tamén de transformar o que xa temos, de que, o sea, ao final hai unha frase que digo moito, non sei se, bueno, aquí o mellor é o sitio, pero ao final moitos empresarios ou pequenos empresarios levan un cacique dentro, é como non todo é Inditex ou demais, non? Hai moitas cousas que podemos facer desde os pequenos negocios para intentar favorecer ou facilitar as oportunidades laborais e o traballo para o resto. Entonces, está claro que a nivel de educación hai moito traballo que facer para deixar de ser ese país da picaresca pola mala forma, na que a persoa que paga os seus impostos é un idiota, o que fai as trampas e consigue librarse de pagar as facturas con IBE ou non sei que, o sea, en poucos países como en España pasa o que che especifiquen, pero a factura sin IBE, como que a factura sin IBE? O sea, é que non pode ser así, e tú tes que facer o traballo de explicar por qué, etc. Entón, ese traballo de base, porque ao final é un traballo de base que a xente nin sequera sabe por que paga o IRPF ou por que paga a Seguridade Social ou por que paga o IBE. O sea, despois poderíamos entrar a debatir en que se gastan os nosos cartos, está ben empregado ou non, pero a base é que nin sequera a temos. Entón, desde a economía social... Eu quería matizar unha cousa, que a economía social tamén son, porque nos temos as empresas de inserción e os centros especiais de emprego que dan traballo a persoas en situación de exclusión social ou a persoas con discapacidade, no caso dos centros especiais de emprego, e tamén forman parte de esa nova cultura, digamos, do traballo. Falaba máis a hora de emprender e de empresa, non das fundacións. Neste novo tempo, Marta, como se chama? Servizos sociais? Como Estela Berta... Políticas sociais. Políticas sociais. Non, pero digo, benestar social, como se denomina a concellería? Concellería de Políticas Sociais. De Políticas Sociais, ben. Emprego e políticas sociais teñen que traballar man a man neste momento? Digo, con datos como estes en riba da mesa. De feito, a Concellería de Políticas Sociais, que está en mans de Concha Fernández, hai unha área de economía social que precisamente depende de Concha Fernández e é, digamos, unha especie de bisagra tamén transversal entre políticas sociais e a área que impulso é o que é desenvolvemento económico e emprego. Por que? Porque fundamentalmente moitas das áreas das políticas públicas con grandes necesidades, como poden ser as persoas, necesitan abordaxes máis integrais, máis transversais. Por lo tanto, políticas sociais
A día de hoxe os grandes desafíos é non entendelas como políticas asistenciais, senón con políticas impulsoras de cambios e de transformacións para o que decía antes tamén Miguel, a garantir a dignidade das persoas. Non estamos falando de o emprego como algo que ten que ver coa mendicidade ou as políticas sociais como algo meramente asistencial, senón que estamos tratando de colocar en primeira liña as persoas, non? E os seus dereitos básicos. Entón, economía social, políticas sociais traballan conxuntamente a día de hoxe no goberno de Compostela Aberta. Eu quería matizar un pouco o emprendemento tamén, porque nós temos de feito moitas actividades na área de emprendemento, algunhas en colaboración co Concello e tal, e eu creo que é interesante incluso para os colectivos os que traballamos nos, pero hai un certo mito do emprendemento, quero dicir, o emprendemento tamén ten as súas limitacións, non? Quero dicir que non podemos cargar, e que non todo o mundo vale para emprender. Non podemos cargar sobre as persoas, digamos, a necesidade ou a obriga de xenerarse o seu propio posto de traballo, non? É dicir, hai xente moi capaz, con moitas capacidades, que o mellor ten sorte, pero non podemos cargarlo solo sobre as persoas, senón que é unha responsabilidade de todos. E co emprendemento a veces se fai esa trampa. A realidade é que imos facer unha cousa, imos facer un pequeno parón, porque teño que despedir a Marta, porque ten unhas cousas urxentes que están a suceder no Concello. Despedimos a Marta Lois, moitísimas grazas por vir. Un placer, moitas grazas por convidarme. Agardo que non sexa a derradeira vez que veñas. En outras ocasións, un placer estar aquí con vos. E nada, facemos un pequeno parón nesta tertulia e seguimos a falar aínda algo máis sobre esta realidade que un de cada 3 rapaces novos galegos con traballo vive na pobreza. Hoxe nos debates de Correo Televisión estamos a falar sobre unha nova que salía en el Correo Gallego que dicía que un de cada 3 rapaces novos galegos con traballo vive na pobreza. O que recollía esta nova era un informe do Observatorio de Emancipación do Consello da Xuventude e non todo van a ser datos negativos. Hai un dato algo positivo que di que Galicia foi unha das poucas comunidades autónomas que este semestre, vamos falar de xaneiro a xuño, conseguiu mellorar algo o que se chama tasa de emancipación. A pesares de todo, a xente, en marcha da casa familiar. Como vedes? Real, serán décimas? A ver se me toca. Claro, antes tiñamos aquí o exemplo, non? Claro, porque ti vives cos teus pais aínda. Claro, e ti por que non? Claro, porque ti vives aquí en Compostela. E eu por que non podo? E ti por que non podes, claro. Vivía moito máis cómodo con meus pais, non? Non tiñas que pagar ti o aluguer, esas cousas, ni a pesar de que tiña a súa axuda, non? Pero... E cousas tan sinxelas, isto sempre teño falado así con amigos, cousas tan sinxelas como se ti vives na casa dos teus pais, aínda que ti deas unha parte do que estes a cobrar, ti non compras o xel do baño. Hai pequenas, ti non compras a botella de aceite. Sí, ata que te independizas non és consciente de canto facían teus pais e maioritariamente as nais cando vivían baixo o seu teito. O certo é que hai unha cousa, estamos a relaxar un pouco a conversa cara ao final, hai unha cousa maravillosa de nós, dos galegos, non, que aínda se mantén, que ese intercambio, ese regalo de produto, non? Agora en setembro había unha chea de uva e todos tivemos uva na casa, non? Ou mazá. Por eso que ao final somos uns privilexiados. Quero dicir, aquí o do umbral da pobreza non é tan dramático porque tú, ainda que estés emancipado, vas a casa o fin de semana, hai algúns que ainda levan a roupa a lavar e logo volven cos tuppers para o resto da semana. O que pasa é que, claro, é unha emancipación así regulera, non? Pero sí que é verdad, os produtos das aboas, das hortas, demais, eso axuda moitísimo. Non é o mismo non ter que comer que ter que comer. E hai algún dato obxectivo, por exemplo, a tasa de desemprego de Galicia que é menor que a tasa española, que ten que ver coas propias características do noso país, non? Que ainda hai moita xente que vive, por exemplo, no ámbito rural, e no ámbito rural desde hai un tempo é moi habitual que coticen homes e mulleres para poder cobrar a xubilación, entonces hai máis mulleres cotizando, que moitas veces cotizan pero non traballan exactamente, pero e entonces os datos de desemprego, bueno, perdón. Sí, o que pasa que normalmente cotizan os dous para poder ter
Lóxicamente, porque estamos falando tamén de unhas pensións bastante miserables, hai moitas persoas maiores que tamén están baixo o umbral da pobreza polas pensiones que perciben, Sí, porque están por debaixo. ese sería para facer outro tema, non? para facer outro Polas pensións sea que que- perciben e porque a maiores teñen que coidar dos fillos, dos Bueno, netos xa, e do pero bisnetos a xa veces. porque a pensión non chega a ese mínimo. Outro dos datos é que hai un aumento do número de fogares de persoas novas sen xente ocupada, en que están todos desempregados, as persoas que non sei, son parellas, e xente que comparte simplemente piso, de que a xente está... Porque claro, non sei se aquí, por exemplo, unha bolsa ou unha bolsa considerase unha ocupación ou non se considera unha ocupación. Eu entendo que non, porque non hai cotización, non hai seguridade social, non hai non? cotización e moitas das bolsas non son remuneradas, non? Entón, ao fin e ao cabo, estás nas mesmas Pero ainda que características. sexan remuneradas, se non hai cotización á seguridade social, eu entendo que non, Non debería. non debería De todas figurar maneras, como... depende un pouco de como Bueno, fagan hai os bolsas porcentaxes, que sí, no? Tamén que é un pouco outra cousa que habría que investigarse. En verdade, a situación non sería peor, porque Tamén non sei se contabilizan os galegos e as galegas emigradas, por exemplo, que claro. teñen que marchar fora para traballar, e moitas veces emigran para traballar, porque aquí non teñen as oportunidades, e fora tamén están traballando en condicións de precariedade, non? Sí, É dicir, sí. que tampouco temos que ter en conta, non, a xente nova marcha porque hai traballo fora, non? É dicir, a situación no sur de Europa non está tampouco moito mellor, non? Pero sí que é certo que antes comentaba o papel das universidades, porque ben é certo que acabo de sair dela, non? E o papel das universidades, nos sitios que estou traballando agora, por exemplo, hai un departamento, chaman de xestión de carreiras profesionais, que se dedica única e exclusivamente pois, a buscar unha saída laboral, non, para os estudantes de posgrado. Porque ti és xefe de comunicación, Sí. este rapaz acaba de sair da universidade, pero xa é xefe de comunicación da Escola de Finanzas. Sí, e as cousas E lle son agradecemos moito que lle dixera participar Gracias, jefe. claro, hai que darlles gracias porque o rapaz fala moi ben e queríamos telo e agradecemos moito a Escola de Finanzas que lle deixaran participar no programa. Bueno, e comentaba eso, non? Teñen un departamento de xestión de carreiras profesionais onde hai 3-4 persoas que se dedican en todo momento pois un pouco a rastrear, non? As ofertas de emprego que hai para a xente nova e poñelas, digamos, conectalas coa xente que estuda ali, non? E é un departamento que funciona moi ben, non? Onde teñen a persoal traballando todo o tempo en relación pois, non coa grande empresa, non coa pequena e coa mediana empresa, moitas veces, para buscar esa saída laboral aos estudantes de posgrado, que xa teñen moitos 1 ou 2 carreiras e 2 mestrados, non? E ainda así é a súa primeira oportunidade laboral. E eu pregúntome por que moitas veces as universidades públicas non son capaces de xenerar esa conexión, non? E de xenerar esas facilidades, e moitas tamén un pouco falta de información, porque logo cando falas coa xente responsable das universidades dicenche, no, pero que sí que hai un servizo de emprego, sí que hai un servizo de oferta de emprego para os alumnos, no que che explican cursos de formación para emprender, pero no fondo os alumnos non teñen acceso e información a ese tipo de servizos, non? Entón, pregúntome ata que punto o diñeiro que se está empregando e o persoal e recursos que están empregando para eso están sendo realmente productivos e dando resultado, non? Ti estás a falar de ofertas laborais. Sí, ofertas E laborais. eu pregunto, todas as ofertas laborais, non me refiro ao traballo, ás condicións, refírome á oferta en sí. Todas as ofertas laborais son dignas. Por suposto Que non, eu creo que non. Hai moitas ofertas de traballo que non teñen un mínimo de dignidade. De feito, nós temos unha bolsa de emprego en un ámbito completamente distinto este que estamos a falar, que hai moitas ofertas que non as podemos aceptar. Por exemplo, traballos de empregada de fogar, que se pretende pois, que unha persona que este traballando como interna, que isto tamén pasa aquí, personas que cuidan persoas maiores, moitas son inmigrantes, pero tamén hai persoas españolas, pois que o mellor traballe de interna que vivir con esa persona maior, tendo o mellor libre un día ou 2 días, pois por 500 euros o mes, ou por 600 euros, e hai condiciones que nós non podemos aceptar. Recordamos, por debaixo dos 700 euros está considerado no umbral da pobreza. da E pobreza. por debaixo, que dixo a ministra outro día, dos 655 debe ser ahora, non se pode traballar en España 40 horas, porque o feito, salario negou. mínimo... Non, dices, negou que houbera xente traballando por debaixo dese salario. Claro, porque o salario mínimo que é o que marca o mínimo que se debe traballar por unha xornada laboral de 40 horas. Non? Tampouco, que eu tamén o digo sempre, tampouco se pode traballar máis de 40 horas a semana en España, que iso hai xente que lle extraña, porque traballa moito máis, pero non se pode traballar máis de 40 horas. Hai unha figura que non sai neste debate e me parece moi importante porque eu tamén o son, aparte é a figura dos autónomos. Eu no momento en que rematei a carreira,
ofreceuseme traballar nun medio de comunicación de maneira temporal. Vale, é certo, esa figura non se iba toda agora, explícalo ti, explícalo que vale explicar perfectamente, Iván, que a xente que lle dan un posto de traballo, pero sempre que ti te fagas autónomo. Claro. E a min ofrecíanme dúas posibilidades, non? Non vou dicir o medio de comunicación, porque estamos noutro, tampouco quero perxudicar, non? Porque, bueno, portáronse tamén moi ben comigo, pero as posibilidades que había... As posibilidades que había eran as seguintes, decíame, ben, ou unha bolsa remunerada, onde se que é certo que as condicións ao fin e ao cabo non deixa de ser laborais, porque ti estás traballando as horas que tes que traballar, exercendo o teu traballo da mesma maneira que os que están contratados, e o salario obviamente menor, bastante menor, non? E a outra opción que me daban era darme de alta como autónomo, pagar a cota autónomo e cobrar por traballo feito, non? Neste caso por módulos, facturarlle por módulos, non? Entón, claro, aquí presentabas unha dicotomía. A bolsa, por un lado, non me permitía recibir ningún tipo de remuneración, ni por conta propia, nin por conta allea, por tanto, era incompatible con calquera outro tipo de relación laboral, cousa que nunca chegaría a entender, porque unha persoa onde só se ofrece a oportunidade de traballar a través dunha bolsa de emprego non pode compatibilizar iso con outros ingresos puntuais por pequenos que sexan, e a outra solución que me daban era tú pagas a cota autónomo, que si os 6 primeiros meses son 50 euros, despois son 100, despois 200, despois case 300, con independencia do que ti factures a final de mes. Entón ti comezas o mes sen saber canto vas a gañar a final de mes e, sin embargo, tes unha cota fixa que te obrigan a pagar todos os meses e que, según van pasando os meses, cada vez é maior, non? Temos que ir rematando. Como vedes o futuro? Exercede de pitonisos, non como vos gustaría, que supoño un pouco que todos imaginamos como nos gustaría o futuro, pero como percibides que pode ser o futuro? Clara, por exemplo? A min gustaríame que fora mellor, sí, pero isto sabémoslo pero todo, vexo sí. difícil, moi difícil, porque todo, o sea, non hai nada que este cambiando radicalmente, todo o contrario, se vai a peor. Eu, personalmente, que traballo no eido cultural, que iso é habitual, o sea, a pesar de que se facilita o despido dos contratos, ainda que sean indefinidos, o normal é que se pidan que te fagas autónomo ou te obliguen. Moitas veces, tanto institucións privadas ou empresas privadas como incluso entidades públicas, que está mal decilo, pero é así. Entón, vexo moi oscuro, a verdade. No meu caso particular, estar aquí e emprender foi unha aposta por quedarme, porque me gusta vivir aquí, pero hai moitos compañeiras que marcharon, o mellor algúns se equivocaron porque están igualmente facendo traballos moi por debaixo das súas capacidades e tal, e a outros lles vai mellor porque conseguiron traballar do que se formaron, non? Pero bueno, a realidade para todos... Ti así a todo non marchaches, pero sacrificas a independencia, porque a día de hoxe, ainda que estás estupendamente cos teus pais, gustaríache vivir... A ver, que nadie se engane, eu querolles moito a meus pais, eso que vai por diante, lles agradezco todo o apoio que me dan sempre, pero unha persona con 33 anos non debería de vivir cos seus pais, a menos que... Tivera que cuidalos. Claro, o sea, cando me vou independizar, cando meus pais teñan 60 anos e teña que volver a cuidalos. O sea, non é... Bueno, con 60 ainda non, Bueno, sí, pero, con 70, con 70, non ten sentido. sí. O sea, se é unha elección que tú faz personalmente, quedarte a vivir para sempre con teus pais, vale, pero se non é o normal, nin para eles, nin para os fillos. Iván, como ves ti o futuro? Bueno, eu quero ser optimista, non? Ainda que é complexo nunha sociedade certamente pesimista, con razóns para ser optimista. Eu quero ser optimista, pero quero ser optimista non polo traballo que fan moitas veces as institucións públicas, non? E o goberno para facilitar que melloren as cousas, senón tamén, supoño que pola iniciativa de xente como a ela e de outra xente, non? Que fan por cambiar un pouco a percepción da realidade, a perspectiva e cambiar tamén a xente a maneira de facer as cousas, non? Eu quero ser optimista e espero que as cousas cambien a mellor, aínda que a curto prazo tampouco se ve moi factible, non? Miguel? Bueno, insisto outra vez que eu sí que teño unha certa querencia nas políticas de emprego, quero decir,
hai políticas de emprego dentro dun mercado como que temos agora, que ten estas características e non vamos a cambiar, hai políticas de emprego mellores que outras, non? Entonces, tamén aplicar políticas de emprego mellores, por exemplo, eliminar esta reforma laboral que temos agora, insistir nos tipos de contrato, promover empresas de economía social, impulsar... Bueno, hai políticas que poden axudar a que as cousas sexan mellor e nós sempre reivindicamos un pouco que, a pesar destos chicos magníficos e chicas que tenemos aquí, que hai moitos rapaces e moita xente non tan preparada e tal, e que ten o mesmo dereito a ter un traballo digno tamén, Claro. que aínda o ten máis complicado. Aquí trouxemos a dos exemplos, pero claro, do que estamos a falar realmente é de rapaces novos, e non estamos falando en ningún momento de rapaces titulados, estamos falando de rapaces novos, e o dato que habría e que remata con este debate que 1 de cada 3 rapaces novos galegos con traballo vive na pobreza. Miguel Fernández, da Plataforma polo Emprego, moitísimas grazas por vir ata aquí. Nada, a vos foi un placer. Iván Olmos, xefe de comunicación da Escola de Finanzas, rapaz novo, que era nada eras estudante, aínda sigue sendo estudante. Sí, estou continuando con políticas agora a verse pola UNED, pero bueno, nunca se deixa de estudar, non? Nunca se Dunha maneira ou deixa. doutra. E facen tamén un mestrado en Administración e Dirección de Empresas tamén. Moitísimas grazas, Grazas a volverás, vos. sábelo. Pero... Clara Rodríguez Cordeiro, unha das cabezas, unha das impulsoras de STH COP, unha cooperativa de artistas, pero de artistas nun amplo sentido, con moitísimas disciplinas, que están dando moito que falar aquí en Compostela. Moitísimas grazas por vir. Gracias a ti, Carlos. E nos marchamos, poñémoslle punto final a este debate, a un dos debates de Correo Televisión. Só podo dicir algo como moi simple, simplista incluso, pero sorrían. A pesares de todo, sorrían. E traten de ser moi felices.